Aplicar ao mundo virtual as mesmas precaucións que tomamos no mundo físico. Este é o consello básico da Policía Nacional á cidadanía para evitar ser vítimas da ciberdelincuencia. El tema del sentido común, el tema de prevenir, el tema de que cuando les decía, y es que soy reiterativo, pero creo que es un buen ejemplo, si alguien viene a mi casa y viene trajeado, me dice que es del banco X, que le facilite una transferencia de 5.000 euros a su cuenta, yo no se lo voy a dar. Pues lo mismo en Internet. Onte celebrouse o Día Mundial da Internet Segura e dende a Policía Nacional advirten de que as ciberestafas son cada vez máis frecuentes. Si yo entro en una página, no sé si es o no la de mi banco, o recibo un correo, un mensaje, una llamada, no sé si eso no es, que lo piense, que no me genere una ansiedad, que no quiera actuar rápidamente, sino que sea un poco más reflexivo, que nunca puedan compartir contraseñas privadas, que no faciliten datos de carácter personal. Non compartir os nosos datos persoais é un xeito de evitar ser vítima das estafas coñecidas como phishing, unhas das máis frecuentes. Aquí o usuario entrega un descoñecido que se fai pasar, por exemplo, por unha entidade bancaria as súas claves, permitindo aos delincuentes acceder ás súas contas. Si nosotros instalamos una alarma en nuestra vivienda, en nuestro comercio, con unas medidas de seguridad fantásticas, volumétricos, de sensores y tal. Pero luego, la primera persona que llega, le facilitamos nuestra contraseña, esa alarma que es tan fantástica va a ser vulnerada. Entonces, en el caso de las aplicaciones bancarias o de otro tipo, la vulnerabilidad no está en la aplicación, la vulnerabilidad está en las personas. Tamén chaman a atención sobre as estafas relacionadas coas compras que se incrementan en épocas como Black Friday ou o Nadal. Aquí a clave é facer os pagamentos nun entorno seguro. El famoso HTTPS es completo, que tenemos el candadito, lo verde, que ese protocolo no es infalible, pero desde luego que si ya no tiene la S y el protocolo no nos está diciendo que es un sitio seguro, ya tenemos que desconfiar. O sentido común e a precaución son tamén básicos nos casos de sextorsión, delitos nos que se ameaza a persoas con distribuir material privado e que moitas veces se dirixen a menores de idade. Sexa cal sexa a natureza da ciberestafa, a Policía Nacional recomenda denunciar canto antes.